vámonos ao escenario porque unha vez máis estamos sempre encantados, ¿no?, de que o Bruxo Queiman veña para este escenario e cree todas esas fantasías que nacen dentro do seu peito, dentro da súa cabeza. Saben que o Bruxo Queiman aí está apoiando tamén a candidatura da Ribeira Sacra como patrimonio da humanidade. Así que desde aquí de Lloar tamén nos sumamos. Vamos de novo ao escenario a vivir con Queiman eses lugares básicos de Galicia. Bruxo Queiman e Mil Sons. Mil Sons e Bruxo Queiman.
Aquí están, creándonos Teñamos estas razón que iban de fantasías. malo escenario, Ves, porque ademais, teñen como unha aquí, forza. hasta as velas e o mar aquí en lugar están calmos. Sí, sí.